En soneto de sons que soan sendo a melodía do que eu son na esencia inconsciente de ser, unha presencia sen máis sentido que soar sabendo, a monodia do viver entendo, fluindo como son en transcendencia, improvisado ritual ausencia, no eco que a memoria vai perdendo. Número e canto, necesaria vía, porque ascendo as escadas que separan a razón da intuición que o ritmo cría, e transgrede a palabra se soase noutras voces que o sentido ouviría cando os sons da súa música calasen. Um pássaro voando cara ao lume, tão só que canta só a sua eléxia, de sombra e violoncelo, a voz afia no grito vexal que rompe o fumo. O ruído do mundo expressa o cume da esforçada consciência e melodia. A noite é uma campá, eco do dia e o vexal silêncio todo sumo. Porque as horas da ave que a latexa são reflexos da luz quando latexa, como um coração cego que escorre. Só como ninguém, erga um instante o canto e o lamento, voz vibrante modulada no lume, ali onde morre. E ficaremos sós, mar e silêncio. Cando a noite me veña a desvendar con amor prometido de morado, estes ollos que ollaron tanto nada, as follas que caíron ao meu pé serán pisadas, e a ausencia cumprirá o seu oráculo cando a noite sexa o fundo, cando o mesmo mar a noite, e o silêncio diga a última palavra. Música reservada, Edicións do Casto, 1991. O ceo cobrou unha cor que facía pensar. Era a hora en que as botellas se rompen para dar paso ás profundidades. Atrás quedaban as cores álxidas, mortas de sono. O calor enfriábase no bisturido horizonte. Os nenos, de cóbados na xanela, enfrontaban a historia, inconscientes, nun palpebrexo tan veloz como a infancia. Pero aínda hai un cambio posible, que se reserva no bolso, un remanente da derrota para mirar arredor. Non nos estábamos separando, por iso nos recoñecemos. Fitábamonos na cita imprevista, sen saber quen nos chamou ao fío da noite. No ar, o dedo traza un delgado fío que se orienta desde a pluma cara a un destino de silencio vertebrado, onde posiblemente as palabras nunca volverán a orixe, senón ao río de escuma, serpe baixo a xanela do desexo. Ali estaremos, porque vivemos na casa habitada polas sombras. Sombras que fomos equivocando ao longo dos camiños. Ali onde esperan por nós as múltiplas formas, para terminar de asombrarse e asombrarnos. E sermos ideias e os seus arrependimentos infernais, metamorfoseados na neve, derreténdonos en cantos ao futuro. Ao final de cada século, escutamos só un instante. Outra vez será, diremos. Obelisco. A túa estatura estaba inscrita no proxecto da cidade compacta. Os edificios medran cada día. Faltan por agromar aínda os máis altos de todos. Por cima, sen medida visível, as antenas atentas prolongan o vacío até algúns centros afastados, dispersos polas rúas de algúns outros continentes. Por aquí pasan de cote os viandantes puntuais mostrando a orgullosa hora de cada anseu obelisco interior. Antiquísima. Esa son eu, provindo unha e outra vez as escadas dun mundo posible, separado sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar. No alto da miña casa, alta, e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás gadoupas do mar, e esquece ficar para quecerme.
Selección de poemas de Luisa Villalta. Esto es poesía, un ruido provocado. No un ornamento arabesco para puntos dos dedos. Innecesarios encaixes para alma dormir o sentir. A leveza da onda cando apenas llega a romper. Provocación de boca con fame, isto. E a fame adormece o reclama. Fronte a rutina, o rito da palavra tensa piel do mundo. Un tambor que desperta, a pele estremece-se, porque reconhece a morte que baila fora da tumba. Isto é também unha mulher que resiste. Para todas as portas valía unha única chave, pesada como a vida. Por iso, sempre estaban abertas as portas da aldea, porque había normas morais que, unha vez pechadas, ninguén era quen de abrir máis. Para todas as linguas, o silencio era tamén unha porta lenta, cacarañada de verme, tan antiga como a maldición familiar sobre a caste das mulleres que nunca han de ser casadas. A pesar do silencio, abondaba mirar como miran as fechaduras vixiantes, os ollos de todos nós, para saber que o muiño non moe para atrás, nen devolve o gran a mazaroca. Por su xeitara de sombra, o pai e nai xa nunca non me falaron máis, e nunca souben quen dos dous botou a chave que pechou tras de min a porta do mundo e me obrigou a sair sen encontrar a saída. A amizade ten flor que rebenta nas paredes. Sobreviven a podremia mutua e só precisa das fiestras abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Compartir as cordas de tender a roupa vibrantes de emoción e de necesidade por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado, pola dor que se esfrega, deteriora, volve inútis, entón hai que poñelas a secar o ar das bocas abertas, xanelas asustadas. Non é amor no sentido estrito da palabra, senón amor de luz, esa grande indiferencia que produce estar ao alcance porta con porta, vida con vida, coas cordas frouxas, destensadas, máis e máis a medida que a auga do tempo amolece o tecido irreversível destes nosos corpos, o único que somos. Subía o verán as escadas entre as pernas abertas da cidade. O trolebús asmático agatuñaba en costa de panadeiras, até trousar algún vello solteiro, putañeiro sen tasa. Fronte á farmacia, no campo da leña. O ceu, marco azul para o perdón, ascendía baixo palio, como un ditador santificado nos seus crimes. O empedrado da rúa do hospital, desde o mar de Orzán, orixe da escuma ou seme vital, caro carmín prohibido do sexo das señoritas. Sempre a flor de labio, boca, lingua, gorxa, o máis adentro posíbel. O papagaio mudo, caído entre as flores das mellas verdades, tinxía de cores charramangueiras os dous lados do simulacro. Os anos 50 de calquera século, unha porta verde na cronoloxía repintada, unha vez tras outra, da esperanza. Estación, onde nós nunca pasamos nos trens, só chegam ou partem. Por isso também somos nós a nossa última estación, o nosso amor definitivo. Assim podemos marchar no único sentido possível, ou esperar o abalo dos viajeiros, para sentir-nos expandidos nas miradas estranhas que chegam arrastrando as bambolinas do mundo. Onde nós não há nunca outro destino que ser um anônimo fim ou um glorioso começo. Mais alá somente o mar e a incertidume da luz, o extremo, o abismo, o espelho detido de nós. Poema de Luisa Villalta.